Esquerda Unida de Vilagarcía considera que o recinto feiral de Fesdega está desaproveitado. Dende a formación creen que o espazo debería ter acollida outras actividades que permitisen á veciñanza utilizalo diario. Por iso propoñen converter Fesdega nun espazo deportivo. A idea é transformar Fesdega nun espazo únicamente deportivo que vai a ser referente mundial, posiblemente estaríamos ante o mellor pabellón de deporte cuberto do mundo. E plantexamos dúas cousas. Primeiro, utilizar Fesdega para instalar dentro un campo de herba artificial de fútbol 7 con 1.200 espectadores e ademais dúas canchas de baloncesto de parquet e unha delas con capacidade para 600 espectadores. Por tanto, serían prácticamente 2.000 espectadores nun espacio absolutamente cuberto e no centro de Vilagarcía. Ademais, tamén apostan por reforzar a zona exterior da instalación para diversos usos. Utilizar a parte exterior que hoxe está desaproveitada para crear unha nova zona verde, plantando especies autóctonas arbóreas que permitan illar ese espacio do calor e do tráfico e ter un espacio de esparcimento a maiores no centro de Vilagarcía. Dende a formación consideran que utilizar Fesdega só para feiras non é sacar rendibilidade ao espazo. As ferias hai que facer un coste-beneficio. Ocupar un espacio que pode dar utilidade todos os días a centos de nenos a cambio de 3 feiras ao ano. Eu creo que hai que poñer encima da mesa cal é unha cousa e outra. E, ademais, continúa habendo un espacio fora que se pode utilizar para as feiras. Hai feiras que non necesitan cobertura, outras sí, pero creo que hai que apostar e nos apostamos polo deporte. Esquerda Unida defende que Fesdega como centro deportivo podería ser utilizado durante todo o ano. E despois porque Vilagarcía ten un problema para o deporte sin federar. É dicir, nós queremos que isto este aberto 365 días ao ano, 12 horas. Oxe, un grupo de rapaces se xuntan para xogar pola tarde e noite e non ten donde. E eu creo que unha vez que se deixa de ocupar polos espacios de entrenamento federado, ten que estar aberto para que a xuventude tenga un sitio onde encontrarse e facer deporte. A formación tamén cree que este espazo deportivo podería acoller campeonatos a nivel nacional e aumentar así a súa rendibilidade. Ao manter a estrutura do recinto feiral, a estimación de Esquerda Unida é que o proxecto teña un custo que rolde os 300.000 euros.